No 2000, cor 123 minutos. Unha produción de Portugal, Francia, España e Italia. Realizado por María de Medeiros, e o argumento é de María de Medeiros. O elenco é Estéfano Arcosi, que fai de Salgueiro, Maia. María de Medeiros fai de Antonia. Xoaquín de Almeida fai de Xervasio. Fredere Pierro fai de Manuel. Fele Martínez Lobán. Manuel Joao Vieira Fonseca. Marc Antonio del Carlo fai de Silva. Emmanuel Salinguer Botello. Rita Durán de Rosa. Manuel Manquiña Gabriel. Após 13 anos de amadurecimento e partindo das memorias do capitán Salgueiro, Maia, o filme retrata a operación levada a cabo polo movimento dos capitáns, tendo en vista a queda do Estado Novo en Portugal na madrugada do día 25 de abril de 1974. Estas 24 horas de revolución son vividas por tres personaxes principais: dous capitáns e unha muller que é profesora, esquerdista e irmán de un ministro salazarista. O capitán Salgueiro Maia marcha con os seus reximentos sobre Lisboa, decidido a tomar a capital sen derramamento de sangue. Entretanto, Manuel, cun outro veterano de guerra de África, toma con un puñado de camaradas o Radio Clube Portugués, que se vai a transformar no centro difusor do progreso da revolución. Antonia, a muller de Manuel, descoñecendo as actividades do Mario, preocúpase con o destino dun alumno, preso pela PIDE. O increíble é que unha revolución só morreran 4 persoas ao final. E que a muller tiene que morir. E porque foron asesinadas. Claro, exactamente. Quer decir, que vamos, que eso sigue sendo, vamos, claro. Non voy a dejar de matar. Quer decir, o do feito, vamos, do 25 de abril, para mí foi o máis, quizás o máis importante, non? De que morreron o mínimo de persoas asesinadas, precisamente. Que senón, pois non habría ninguna morte ao final, se non chegan a matar. Foi no cuartel da PIDE. Que foi no cuartel, precisamente. Quer dizer que por parte dos militares non houve ninguna morte. A mí na película gustoume, tal como dixeron. Que vos pareceu, por exemplo, a Antonia, que era María de Medeiros, e a de Rita Durán, a Rosa? Dades vos conta quen era a Rosa? Sí, a Rosa. Eses dous personaxes. Sí. Que a Rosa despois co mozo fixera no tanque, estivo ben iso. Medeiros, bueno, a Antonia, pois, a ver, foi un personaxe interesante, unha muller un pouco, a ver, como diría, como me explico, era unha muller en certa maneira libre, unha persoa que loitaba polos seus ideais, non? Se día que era unha muller que, a pesar de todo, non? Que era, vamos, tiña unha filla con outro, pero ela, pois, seguía a súa liña, non? As súas propias ideas, non? Quer dizer, non se deixou polo feito de ter unha filla e tal, pois non quedou parada, non? Ela vese que no final pois, seguía loitando, seguía fiel ás súas ideas, non? Pareceu-me ver eso. Eu me equivoco. Iso foi o final, sobre todo, non? Bueno, O momento de liberdade foi o final. E onde se descubriu que realmente era unha persona con ideas, con súas propias ideas e que non a torceron, non? Que realmente ela siga o seu camiño. Pero completamente enganada, non? Completamente enganada. Sí. Enterouse ao final. Enterouse ao final, Non sí. teñen idea de que se lo marido está metido ata as tellas de la Iso foi sorpresa para todos cando vemos que se dedican ao final, anda, este cando era amante. A ver, perdémonos un capítulo. Claro, non se explica por eso, porque cando estaba na súa casa estaba chorrillo, tin que aprender, non estaba chorando. Sí. As figuras femininas non teñen peso. Sí. Creo que se centra moito na figura de Maia e noutros, non? Noutras figuras masculinas, pero as mulleres non lle dan moito peso. E desdibúxase bastante todo, non
non hai unha figura aí que leve o peso todo, mas ben vese moita participación do público, de como o público participa nas manifestacións, as reaccións. Aquella señora dijo de homosexual que hagamos todos, ¿no? Es un poco conjunto pero por separado. Es decir, la libertad está muy bien, pero nosotros estamos aquí. Que non sei, realmente sí se lle dou máis visión ao povo, non? Realmente. O povo estaba en todo, non? Todo que... Sí. O povo... Porque tenía que haber... Home, que estaría hasta narices de tantos años. Y estuvieron ahí a un lado como diciendo, cuidadito que me puede caer la gorda. O pobo os capitáns estes que estaban aí metidos no medio, non? Os que máis coa Revolución Rusa, non? A miseria, ao final, o desangrado, porque se mandaban continuamente tropas de... Un pouco o que vive tamén en Estados Unidos, non? Iso que sempre acaba denunciándose, o que... Non que acaba denunciándose, que sí acaba xurdindo. E a carne de canón, que sempre se fala da xente nova que se manda ao frente, que pasaba en Portugal, que se mandaba a Angola e demais. O Telo Sareva de Carballo dicía unha cousa interesante, que, claro, naquela altura o exército non era profesional e era xente de todos os extractos sociais e tal. Decía que non se teria producido un 25 de abril se os exércitos foran profesionais. Cando aquí se empezou a falar da obxección de conciencia, da insumisión, eu viño unha entrevista a él que era contrario a ese tema, porque él quería que os exércitos foran populares, non? É dicir, todo o mundo pasara polas milicias, porque senón o de Portugal non se teria producido. Moi cuestionable, hai moitas cosas así. Viva Portugal! Habería unha revolución se non fora por o tema da fame e a guerra colonial, porque estamos falando dunha guerra. Había unha guerra, había moita pobreza en Portugal e a xente estaba cansa de morrer en África, edición militar. Hai unhas circunstancias positivas, pero despois son cuestións puntuais moitas veces, non? Este é un proceso que se viña xestando e tal, pero se nun momento dado alguén se bota para atrás e se non teñen pasado certas cousas ou certas persoas concretas teñen tomado certas decisións, é certo que o povo estaba farto, pero a veces hai que darlle o empuxón, hai que buscar os momentos adecuados. Pero o curioso aquí en Portugal é que non foi o povo, foi os militares. Se o povo estivera cheo de fame, pero os militares estiveran ben, non habería revolución. Pero unha parte do povo. Aquí foron os militares os que levantaron a revolución porque estaban cansos de morrer en África, de que os mandaran vamos, de ser carne de cañón, non? É unha conciencia tamén de clase, non? De estar fartos como povo, de ser carne de cañón e dicir, bueno, aquí os sacrificios os xustos, non? Que manden... Morrer pola patria, sí, pero non te pases. Virémonos contra os que nos están mandando, porque efectivamente isto é unha sangría. Pero, a ver, hai que diferenciar, nese caso, militares do resto do povo é un pouco así raro, nese caso, porque hai exércitos profesionais ou exércitos de mercenarios que non teñen nada que ver. Daí a xente, os soldados aí onde era xente normal que iban a Las partes de ellos iban a ir a Guinea. Pero porque a revolución funcionou en Portugal e non noutro sitio. Era total. Polo momento que estaban a vivir, non? Seguramente. É o que decíamos, xa empezou o tema de que iban a África, que morrían en África os soldados, entón eu creo que eso foi o que se motivou. E logo tamén hai algo que tiña que ver coa política de ascenso de Salazar e do seguinte, do Marcelo de Caetano, que xa non ascendían por méritos de guerra os soldados, os militares, os oficiais, senón por afección ao régimen. Tamén. Entón, os tenentes e os capitáns estaban moi moscas con iso, porque só ascendían os que eran colegas do... Vamos, un enchufe. Pero por que aí instalou desa maneira e aquí non, por exemplo? Porque aquí había a mesma fame e había os mesmos problemas, a mesma ditadura. O levaba outra persoa, pero non saltou igual. Non era o mesmo, non? En que sentido? Os militares españoles son golpistas de dereitas, por tradición. Sí, por tradición, o sea, tremendo.
non había guerra colonial. No, eso tamén é certo. Sí, non había guerra colonial, certo? E logo as forzas da oposición clandestina eran bastante violentas. Non había aquí o necesario para que houvese unha revolución. Os pedreitas meteron ao rei, E logo, o mismo Franco tuxo, e o é meteu despois, entón, claro, era todo moito máis camuflado, non? Parece unha democracia moito máis guai, non? Máis... El régimen de terror fascista hasta el final fue terror. Acordémonos de los 4. Hasta que morreu o ditador, aquí ata que morreu o ditador había terror igual. Hasta que morreu, ainda así... en Portugal Murieron matando, 20 anos máis. E aparte, bueno, xa non estaba Salazar, xa caera, non? Xa era